unboxing. Pozi, a Amparo, está fumando un porro. Hola. Hoxe vimos facer un unboxing super rapidete. Por que super rapidete? Pois porque casi todos son reposicións. Cousas que nos quedamos sin ela. Cousas que nos quedamos sin ela, nos volven a vir, entón xa vos presentei en algún unboxing, entón non ten sentido darle máis voltas. Pero que tamén conseguín algún disquito que lle tiña moitas ganas e que, claro, digo, creo que merecen velo. Amparo, está fumando un porro? Pozi. Pobriño Pozi. En fin, bueno, por lo menos tuvo uns anos así, os últimos anos da súa vida, tivo un certo público, tivo unha certa aceptación social, aínda que moita xente, en vez de reírse con el, se ría del, e iso me dá un pouco de pena. Pero a mí me caía moi ben, pobriño, non debe ter unha vida fácil. Pozi. Bueno, pois, despois de todos estos ruiditos varios, caixa, con su espumita, bueno, xa empezamos super forte. Amy Winehouse, cando esta rapaza morreu, estaba grabando cancións de reggae, que ela era moi de roots. E esas cancións chegaron a salir nun EP pirata, chegaron a salir nun EP pirata, pero nunca oficialmente. Entonces agora parece que a familia cedeu os dereitos, asuntaron con outras grabacións inéditas e cancións que había así soltas, e sacan este doble álbum que trae as cancións que ela deixou grabadas sin produción e sin nada, en plan maqueta, pero bueno, supoño que as arranxarían un pouquiño. Me apetecía moitísimo este disco. E ademais temos mogollón de Amy Winehouse porque Tatachachan o Frank, edición doble álbum en vinilo de 130 gramos, pero Half Speedmaster. Xa sí que estou moi pesado co Half Speedmaster, porque de verdad que como soa, é unha pasada. Os Hermanos Gutiérrez, o Back to Black igual, en edición 180 gramos, doble álbum e en Half Speedmaster. O sea, se sodes fans de Amy Winehouse, la Amalia Casa de Viños, tedes taca. Maravilla, maravilla. Aparte os Half Speedmaster, cuidado, para conseguilos, espuma, la espuma de los días. Os dous dos Hermanos Gutiérrez, o sea, tamén o primeiro, bueno, primeiro no, o penúltimo, que anda super buscado. Un EP de remixes de Paul Weller, e aquí ten que vir outra cousa de Paul Weller que tamén pedín. Paul Weller coa orquesta da BBC. Se te gusta Paul Weller vas a flipar porque é un rollo completamente distinto, con arranxos de cordas, violíns, trompetas, bueno, unha pasada. Paul Weller de madurez. Aparte, claro, facendo temas de toda a súa carreira, desde el en solitario ata algunha canción dos Jam probablemente, e espero que moitas de Style Council, que Style Council es lo más. Pues eso, 3 Amy Winehouses, 2 Hermanos Gutiérrez, 2 Paul Wellers, e quen é este señor? Non o sei. Non sabes quen é? Hostia, pois xa te vale, pois entonces non sabes o que é o hip hop. É un pelín, tira para o old school, pero Kendrick Lamar é espectacular. E pouco a pouco vou conseguindo todos os discos del, e aquí temos un dos que nos faltaba. E máis se lo dubei con Naui, porque os vou traendo a contapingas, porque non é algo tremendamente popular, pero afortunadamente van saindo. É piano de colocón. E isto foi todo. Esto es todo, amigos. Chao.